benvidos. Somos a banda de música Xosé Castiñeira do Conservatorio de Música de Lugo, unha das dúas bandas do grau profesional. En concreto, pois a banda son estudantes dos primeiros cursos de grau profesional, acompañados os profesores tamén colaboradores do conservatorio, como son Pablo, profesor de flauta, Tania, profesora de oboe, Ferran, profesor de fagot, Iván, profesor de saxofón, Rubén, profesor de bombardino, Pepe, profesor de trompa, Bernardo, profesor de trombón, trompeta, Sebas, profesor de trompeta, Isa, profesora de percusión, eu mesmo, Iván, profesor de clarinete, neste caso facendo funcións de director. Este é un concerto que preparamos desde o principio do curso, un concerto temático sobre música medieval. Bueno, a música medieval, o período histórico que comprende a Idade Media, saben que é desde o século V hasta o século XV. Bueno, no caso da música referímonos á música occidental europea deste período. Nesta época había música religiosa, música profana. En canto ao principio, sobre todo, había a música maioritariamente era música vocal e monódica, por exemplo, o canto gregoriano. Pouco a pouco se foron incrementando e sumando os instrumentos musicais da época, instrumentos tipo vihuela, tipo zanfona, tipo viola, frautas, trompetas, percusión, tambores, este tipo de instrumentos. E a polifonía tamén se foi desenvolvendo cada vez máis, ao principio con octavas, con intervalos sinxelos, octavas, quintas, en menor medida cuartas. É unha época, un período onde tamén xorde a notación musical, os albores da teoría musical como a coñecemos hoxe en día. En canto a música religiosa, pois facíase nas celebracións religiosas. En canto a música profana, pois era un tema, os que escribían normalmente eran aristócratas, trovadores, e os que difundían pois eran os xograres. En concreto, hoxe o programa son 4 pezas. As dúas primeiras son unhas pezas compostas por compositores contemporáneos, actuais, de inspiración medieval. E as dúas últimas son propiamente, de feito, escritas no século XIII e adaptadas para a banda actual, non? A primeira das pezas é King Arthur, de Kees Schoenbeck, que é un compositor holandés, que escribiu esta peza inspirado nas lendas artúricas do século V, que, como eu penso que son bastante populares, podedes coñecer pois, a lenda do rei Arturo, que bueno, foi coronado como rei do reino de Camelot porque conseguiu extraer unha espada, Excalibur, dunha pedra, e bueno, tiña a súa esposa que era Ginebra, Guinevere, e os cabaleiros da mesa redonda, entre eles Lanzarote e Lancelot, e bueno, as aventuras un pouco deste rei, asesorado tamén polo mago Merlín, bueno, de orixe británico toda esta lenda, e penso que todo o mundo máis ou menos a coñece. E, bueno, a peza ten 5 movimentos, é como unha suite de 5 movimentos, e cada unha é un protagonista das lendas de rei Arturo. Entón, o primeiro movimento é o Castelo de Camelot, o segundo movimento é Lancelot, o terceiro movimento Guinevere, cuarto e quinto que van unidos, Merlín, se non me equivoco, Merlín e Excalibur. Nada máis, espero que disfruten do concerto.
suite de André Paineil, compositor belga. É unha descripción un pouco de tres estratos sociais típicos deste período histórico da Idade Media. É unha suite con tres pezas. A primeira é a cabalgata dos cabaleiros, a segunda a canción das doncelas e a terceira a danza dos campesiños. Entón, bueno, é iso, é unha visión desde unha harmonización, unha música preparada para unha banda de música moderna, é unha visión deses estratos sociais, de algúns dos estratos sociais desta época. Espero que lles guste.
xa están pasando por aquí. Temos unha colaboración moi importante, moi numerosa, tan numerosa que non temos espacio no escenario para ubicalos. Entonces decidimos darnos un abrazo con un coro de uns 60 cantantes. É o coro do Conservatorio, dirixido por Enar Matesán, e vai colaborar en dúas cantigas que vamos a tocar, como vos comentaba con anterioridade, dúas cantigas do século XIII. A primeira delas chamase Hai flores do verde pino, é unha obra de Don Dinís, é dicir, Dionisio I de Portugal, rei de Portugal. Trata sobre unha moza que, en fin, canta o seu namorado. Entón, Hai flores do verde pino, a banda Xosé Castiñeira e o coro do Conservatorio.
de comentar desta peza que acabamos de escoitar que a obra era de Don Dinís, pero o arranxo era de Nicanor Domínguez Cid, que foi compañeiro noso de clarinete, profesor de clarinete aquí o ano pasado. Sabe mal non decir que o arranxo para a banda e coro fixo el. E a continuación, para rematar, faremos unha das cantigas do Alfonso X Sabio, que fixo unha colección de 400, non sei, 426, 400 e pico cantigas de louvanza a Virxe María. Neste caso, en contraposición á anterior, música religiosa. En concreto vamos a escoitar a número 77, que está dedicada á Virxe María, que está aquí na Catedral de Lugo. A obra de Alfonso X Sabio e arreglo de un servicio. E con isto acabamos hoy.